Ola, que tal? Damoslle a benvida ao último informar deste ano 2015 e despedirémolo falándolles dos prezos do peixe e marisco nesta campaña de Nadal. Estaremos tamén moi atentos ás novedades no sector do cerco, donde parece que hai boas novas. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Campaña mala para os percebeiros de Aguiño. O mal tempo condicionou a actividade facendo que o quilo de percebe non superase os 90 euros. As boas previsións da Confraría de Aguiño ante unha campaña que semellaba prometedora tras a súa apertura caeron por terra este Nadal. O mal tempo foi a tónica dominante nas últimas semanas, a diferenza das boas condicións marítimas do norte que abastecen o mercado de percebe de calidade. Pódese dicir ao mellor desastrosa, pero bueno, casi, porque tuvemos mal tempo, xa levamos máis de 15-20 días desde que empezou o Nadal, empezou diciembre. Bueno, ademais deso, temos a mala suerte de que este ano, ademais de non ter moito percebe, pois tamén douse uns ventos moi malos para nós, e en cambio na outra parte, o sea, na parte norte, Asturias, foi todo o contrario. Entón, eles traballaron ben, e ás veces é o mal de uns e o bo de outros. Porque nós máis ou menos se íbamos a racionar ou a condicionar ou a ter cuidado con que as fechas que nos interesaban, como é ahora en diciembre, que pudéramos aguantar ben dos días que vale o percebe, aunque despois cerráramos antes, pero o problema non foi ese, o problema foi que co tempo que se nos puso, bueno, ademais deso tamén lle botamos a culpa que realmente tuvemos unhas mareas moi pequenas este mes, e ademais de pequenas a unhos horarios malos de traballo, e despois entrou mal tempo e tamén as fechas que polo que se ve este ano entre que toca na mitad da semana e nos parte da semana tamén tanto Navidad como fin de ano, pois todo axuda, todo foi un pouquiño ao revés. Na última subasta antes de Noiteboa, o quilo de percebe non pasou dos 86 euros, fronte aos máis de 200 que chegaba a cotizar en anos anteriores. Con respecto a outros anos nada que ver, moito máis baixo. Aquí desde logo tivemos moi bons precios ao principio, pero ahora xa nada, ahora xa baixou porque tamén non hai unha calidad. Eu penso que este ano a demanda tampouco non está sendo moi forte porque non se ven os compradores con moita ansia de comprar. O sea, compran pero van bastante comedidos. Si, os precios tal, pero se o mar non deixa de traballar, non hai marisco. Solía ir sobre 200 e pico de euros o quilo. Outros anos que traballamos ben. Estes anos, sabes, non nos tocou a nós. Este ano, mal tempo que seguido e listo. Aínda así, os produtores consideran que non é mal prezo dada a calidade do marisco. A mala mar impide que se recollan os mellores exemplares ou ter que traballar en zonas máis ao abrigo e menos perigosas. Había moito mal tempo no mar, olas de 4 a 5 metros. Entón non nos deixou traballar nin ir ás pedras boas. Entón, pois, ao andar máis pola ría, máis polas pedras que son máis que teñen pouco percebe, máis percebe moi cativo. Bastante mal tempo, bastante mal. Cada xente que anda ao marisqueo, pois, ainda vai facendo algo, que traballa nas playas e no abrigo, pero os que andamos ao percebe, con este mar non podemos traballar nada de xeito. A ver, apañas o que podes, porque para estes días sempre vale. Pero en calidad como nas enfermerías cando abrimos non hai nada que ver, non hai nada comparable xa. Agora o produto con días de temporal non se pode ter bo percebe porque non és capaz de collelo tampouco. Ainda que os tías vendo non eres capaz de baixar porque che van un mar e podes levar. Entón non te arriesgas a levar un golpe de por riba. A escaseza de percebe motivou que algúns produtores optaran por dedicarse a outras especies como a ameixa ou a navalla, que foron a nota positiva nesta campaña de Nadal.
E a xente ao ver como iba tirando a cousa que o percebe non arrancaba de valer porque realmente a calidad, por o tempo que facía, tampouco era moi boa, pois entonces optou por ir a outros recursos, como a centola, como a nécora, como sobre todo a navalla mesa á meixa. A navalla mesa á mesa pois axudou un pouco, porque a mesa mantúvose un pouquiño, non tanto como ano pasado, pero mantúvose, e a navalla subeu estes días bastante ben de precio, chegou cerca de 28 euros ou algo así. E a mesa tamén valeu sobre 20 euros ou 20 e pico de euros a babosa, e hoxe estuvo aos 14 euros ou así a mesa roja. Tras este modesto arranque, agardan que a semana que ven sexa mellor, aínda que as previsións meteorolóxicas fan augurar un panorama semellante. O sector do cerco vai achegando posturas en relación ao reparto de capturas. Propoñen un solo mínimo para aquelas embarcacións que carecen de cota. O enfrontamento aberto no seo do cerco galego polo reparto de cotas entre embarcacións semella máis preto de solucionarse tras a reunión mantida en San Caetano coa Conselleira do Mar. No encontro, os armadores que abogan pola xestión conxunta e aqueles que defenden a cota individual achegaron posturas para fixar un mínimo de capturas para aquelas embarcacións que non contan con dereitos históricos. Gran parte da reunión se estuvo revisando a situación pasada para chegar a que hoxe temos diante, e a verdade é que, puxemos en riba da mesa por parte da Administración algunha proposta, vamos a facer os números e facerlos chegar para que los cheguen ás súas bases, ca intención de resolver o problema de aqueles barcos que por unha ou outra circunstancia, porque compraron barcos que viñan de estar amarrados moito tempos porque non tiñan forma de acreditar os históricos, pois non tiñan posibilidades de pesca, e vamos a intentar estudiar esa proposta que xa fora plantexada fai 2 anos, naquel momento pois non foi aceptada e agora pois parece ser que sí, co cual revisaremos os datos, faremos a proposta de que cada barco teña un suelo mínimo, digamos, de posibilidades de pesca e logo aplicarlle os porcentaxes de criterio de reparto o que se vaya acadando nos Consellos de Ministros de cada ano en Bruselas, non? Eu creo que o bo desto é que están todas as partes que representan aos diferentes armadores do cerco sentados xuntos e se falaron, e eu creo que é a forma que tuvemos sempre en Galicia de resolver as cousas. Esta proposta dun solo mínimo de capturas, que deberá ser refrendada polo Ministerio, non afectará aos criterios de reparto entre comunidades, un dos principais cabalos de batalla de Acerga, a asociación maioritaria do sector. O reparto por embarcación e tripulante que reclama a Asociación de Armadores suporía, segundo a conselleira, un prexuízo para Galicia que perdería posibilidades de pesca. Ao facer os datos se ve que non hai outro criterio ou non se nos ocurre a ninguén outro criterio que lle favorezca a Galicia. Hai criterios que poden favorecer máis a un barco que a outro, pero que en global perxudican a Galicia. E ao facer os números pois se ve bastante claramente que os criterios de reparto que hai son, dende logo, os que máis posibilidades de pesca lle dan á nosa flota. Tras o primeiro paso de cara á solución do conflito, os cerqueiros quedaron emprazados para unha futura reunión que se desenvolverá a próxima semana. Mentres tanto, a Cerga xa convocou unha asamblea para decidir se levanta ou non a acampada que manteñen en San Caetano dende hai 2 meses, en protesta polo actual reparto. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. A Federación Galega de Confrarías despide este 2015 cun sabor agridoce. As escasas capturas e os baixos prezos condicionaron a actividade dos pósitos. O panorama para a flota galega de artes menores no 2016 non é demasiado optimista. Así o ve a Federación Galega de Confrarías, dada a alta dependencia de especies que sofren importantes recortes ou que se manteñen sen aumentar as súas posibilidades de pesca. A merluza ibérica que ao final quedou nun 25 e inda que se poda vislumbrar como algo satisfactorio despois dunha proposta de reducción tan importante que quedara nun 25, non deixa de ser para nós unha mala noticia, porque a nosa flota é moi dependente desta especie. E
Despois, tamén habría que facer referencia ao asunto das raias, que aínda que se mantén con respecto ao ano pasado xa estuvemos pagando unha penalización por sobrepesca do ano anterior, e no ano anterior xa tamén tuvemos dificultades. Este reparto que non beneficia aos produtores galegos non é o único que preocupa ao sector, molesto tamén tras coñecer en detalle o anteproxecto da Lei de Acuicultura. A Federación Galega constituíu unha mesa de traballo que elaborou un borrador de conclusións técnicas no que rexeita maioritariamente a norma. As cofradías, por amplia maioría, por non dicir casi por unanimidade, rechazan este anteproxecto de lei. Unha porque por dispor de moi pouco tempo para estudiálo máis en detalle, algo tan importante, e depois o que tamén ese temor a que se podan grandes superficies facer co control dos bancos marisqueiros que están explotando as cofradías. Entón, entre unha das cousas unha cousa e a outra, o que se pode decir a nivel general, que as cofradías galegas rechazan o anteproxecto de lei de aquicultura que se nos presentou a consulta. Dada a alta oposición dos sectores produtivos, a Federación de Confrarías agarda que se teñan en conta as alegacións e a tramitación da lei non siga adiante. A espera de coñecer o que deparará a campaña do vindeiro ano, o presidente da Federación Galega de Confrarías fai un balance bastante pesimista da campaña que pecha. Como representante das cofradías de pescadores galegas non creo que soplen moi bons ventos, sobre todo favorables, porque decir ten que este ano foi dificultoso para o marisqueo, a escasez, sobre todo de marisco no interior das nosas rías, a excepción da campaña de Noia, que este ano parece ser que foi bastante boa. Non podemos decir o mismo de Arousa, de Pontevedra, da Ría de Vigo. Non vou a falar xa, ou quixera non falar, pero sí debo de facer con respecto ao da raya, unha pesca accidental para nós tan importante, tanto tempo sin poder pescala, e facer unha referencia tamén ao que se está vivindo co sector do cerco. Non vou a descubrir nada de novo que está nos medios para que todo o mundo coñeza cal é a situación. Que decir da volanta, que tamén atravesou problemas, o sea que eu creo que máis ben son poucos os sectores que non atravesaron problemas. Por iso sinto ser pesimista, pero eu creo que o 2015 váisenos e non nos deixa moi boa gualla, pero bueno, recuperando ese optimismo, esperemos que 2016 sea a todas luces máis beneficioso, inda que as perspectivas poda ser que non apunten nese sentido. Entre os seus principais obxectivos, pro 2016, seguir traballando en defensa dos intereses das confrarías. Seguir traballando e defendendo o modelo de cofradías no que creo xa desde bastante fai 16 anos casi, que estou como patrón maior na cofradía de Porto do Son, e, bueno, esperar que os precios ou esta crisis que tamén estes últimos anos nos afectou tanto, pois que faga recuperar o consumo e que volvan aqueles precios de fai uns anos que, como ben decía antes, nos poden axudar de alguna maneira a mitigar as falta de capturas, non? Entonces, pedirlle aos Reis Magos que todo nos salga bastante mellor que en 2015. Máis positivo é o balance do ano para a Consellería do Mar, na que destaca a boa facturación do sector mexilloeiro. Nos despedimos este último informar do ano cun saúdo da Conselleira do Mar, Rosa Quintana. Ata o 2016. Bueno, como decías, eu creo que foi un ano en xeral positivo para o sector do mar de Galicia. Foi un ano onde se nos viron incrementadas as cuotas da maioría da nosa flota pesqueira. Foi un ano onde se incrementaron as descargas e as ventas en todas as lonxas, e foi un ano onde tamén o sector bateeiro obtivo os millores precios, a maior facturación, incrementou as súas exportacións. Creo que, en definitiva, este foi un bo ano, pero que é simplemente un preludio do que vai a ser un millor 2016.
Aproveito tamén este momento para desexarlle a toda a xente do mundo do mar unhas moi felices festas. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.